O Campus Auga, o proxecto de especialización do campus de Ourense arredor dos recursos hídricos e alimentación, acaba de completar o seu modelo de gobernanza coa constitución do seu Consello Reitor. Este paso prodúcese tras a súa acreditación en febreiro como campus de especialización do Sistema Universitario de Galicia por parte da Xunta. O Consello Reitor representa o órgano de goberno do Campus Auga, actúa como garante do correcto funcionamento das súas actividades, asumindo as funcións de dar conta das actuacións o Consello de Goberno da Universidade de Vigo, de analizar a información en relación ao Campus Auga que se transmiten aos diversos centros e de atender os informes dos comités consultivos deste proxecto de especialización. O modelo de gobernanza do Campus Auga organízase ao redor deste Consello Reitor e asesorado polos seus comités consultivos que actúan como garantes do correcto cumprimento dos obxectivos e accións propostos para o desenvolvemento desta especialización. Concretamente, hai un comité de persoas expertas integrado por profesionais de recoñecido prestixio nos ámbitos científicos das temáticas da auga e un comité socioempresarial formado por asociacións empresariais, clústeres, administracións públicas e outras entidades da Eurorrexión Galicia Norte de Portugal relacionadas coas liñas de especialización do Campus Auga.